era prometido e habíamos falado de que íbamos a estar no Couto Misto no acto que se celebra otorgando nomeamento de xuíces de honra, honorarios, a uns colectivos que pola súa labor teñan feito algo que merezca este recoñecemento. Agora estou aquí ao lado da escultura que hai aquí na igrexa de Santiago de Rubiás. Isto pertenece a Calvos de Randín e este persoaxe que está ao meu lado é Delfín Modesto Brandón, que foi o último xuíz que houbo no Couto Misto. Falamos de que era ese estado que houbo en Galicia, que foi un estado independente durante máis de 800 anos, e este foi, por decirlo de alguma maneira, o último presidente, o último primer ministro, o xuez que valdría a ese cargo no estado actual. E dentro un pouco estaremos nos actos, intentarei meter vídeos, hai un xantar aí que logo vamos participar tamén no xantar. Hai unha actuación musical, creo que de María do Ceo, que a vin entrar agora. O sea que o día promete. Grazas. Por certo, o outro día eu preguntei, sabedes que houve un estado que se chamaba o Couto Misto? E todos calastes. Eu pensei que era algo novo, coñecido, pero creo que sabíades moito. De calquer maneira, hai que recordar cousas, e esta é unha. O último xuez, Brandón. E vos deixo, e continuamos logo, vale? Unha aperta.